O Boletín Oficial da provincia vén de publicar as bases para a cobertura de prazas dentro do proceso extraordinario de estabilización co obxectivo de reducir a temporalidade na administración local. O Concello de Rianxo convocará 59 prazas, 58 para persoal laboral e unha de funcionario. Ao abeiro dunha normativa europea que instou a administración pública do Estado español a acometer medidas de estabilización do persoal e reducir a un 8% o que é a precariedade dentro do persoal laboral e funcionario dos concellos, o Estado emitiu ou sacou unha lei que obriga aos concellos a aplicar iso, non? E para iso o que estableceu foi unha norma, por así decirlo, de estabilización moi beneficiosa para as plantillas que actualmente estaban formando parte dos diferentes concellos. Neste proceso de estabilización incluíronse as prazas de funcións estruturais cubertas con persoal funcionario interino ou laboral temporal, con data anterior a 1 de xaneiro de 2021, logo das negociacións entre o Goberno municipal e todas as organizacións sindicais. É realizada a mesa de negociación, desde logo cos sindicatos apoiando e seguindo de maneira moi activa e positiva este proceso, sacamos as prazas que están sin cubrir desde, por así decirlo, estruturais, que forman parte da plantilla do Concello desde hai moitos anos, e hai que sacalas con un sistema de provisión que xa nos ven dado. Pouco había que discutir nese sentido, pero sí que eu quero remarcar o positivo da actuación e da mesa sindical, donde, por unanimidade, chegamos aos acordos que posibilitan a estabilización do persoal. Iso sí, oxalá tamén se dean pasos que nos leven a non ter que chegar nunca máis á situación que se deu agora de tanto persoal precario, establecendo uns sistemas de acceso moito máis libres ao que son as prazas. Aprobouse tamén a creación dunha praza de funcionario para 2023 que exercerá o labor de conserxe nun colexio.